A Xunta recibe no primeiro día 73 solicitudes para o programa de axudas Fogar Vivo, destinado a mobilizar vivendas baleiras e destinalas a alugueiro accesible. Nesta segunda convocatoria das axudas, a Xunta triplica o orzamento destinado cunha dotación de 2,8 millóns de euros e o prazo para solicitalas finalizará o 3 de xuño. Das 73 solicitudes, a meirande parte corresponden á provincia de Lugo, 22, mentras que outras 21 foron presentadas para solicitantes de Pontevedra, 12 en Ourense e 18 na Coruña. A cuantía máxima destas subvencións será de ata 16.000 euros por vivenda, dos que ata 11.000 irán dirixidos á rehabilitación e 2.000 adicionais para obras cando os inquilinos da vivenda non superen os 36 anos ou sexan familias con fillos menores a cargo ou con persoas dependentes. Ademais, o programa contempla axudas de ata 3.000 euros para sufragar os seguros de impagos e de danos no fogar durante os 5 primeiros anos do contrato, un incentivo para reforzar a seguridade dos propietarios e animalos a ofertar vivendas en alugueiro. Con estas axudas, os propietarios poden acometer melloras na vivenda, incluindo a renovación de electrodomésticos ou sanitarios, acondicionando inmobles que en moitos casos levaban tempo sen uso para alugalos.